Isto é a Xurista Culturista, o podcast no que falamos de dereito e cultura de forma didáctica e accesible para todas as persoas interesadas e ointes. Boas, culturistas! Que tal? Como estamos, culturistas? Eu son Alba Enríquez, abogada especializada en Dereito á Cultura, e neste espazo imos a intentar entender un pouco como funcionan as regras deste mundillo da creación, e para iso acompáñame Fer, músico e cantante da banda Futuro Alcalde. Hola Fer, que tal? Que tal, Alba? Como estamos? Bien, bien. Bueno, pues crear está moi ben, non? Pero hai que saber un pouco como protexer as creacións que temos. Efectivamente, senón igual non estaba aquí. Bueno, entendo que isto de dereito á cultura é un pouco novo e a xente tal vez non sepa a que nos referimos con isto. Non sei se ti escoitaches algunha vez falar de dereito á cultura. Sí, un pouco sí, pero seguramente non lo podes explicar ti mellor que eu. Estou Bueno, seguro. en síntese, para que se entenda de unha forma moi esquemática, o dereito á cultura é aplicar todas as ramas do dereito ao sector cultural. Ajá. Logo, pois, un pouco temos que saber pois que consideramos cultura e podemos teorizar, pero vamos a deixar iso para... Sí, para o capítulo 5. Aquí hoxe imos falar un pouco do tema centrado na música, que é o que aquí o experto Fer tamén. Ah, sí, aquí vou falar eu, vale, perfecto. Sí. Bueno, adiante. Vamos a falar un pouquiño sobre a música, que seguro que moitos músicos tendes moitas dúbidas, sobre todo en relación ás GAE, dereitos de autor, creación. Hai algunha dúbida tamén sobre bits de YouTube con licencia gratuita, pero que non se sabe moi ben se poden descargar e despois facer uso delas. Algunha consulta máis que, bueno, vai nos responder aquí Alba largo e tendido e amistosamente. Bueno, tampouco queremos aburriros. Isto vai ser algo moi práctico, que é o interesante. Agradecer tamén ao Centro Xove, que aquí é onde estamos grabando, bueno, que sepan todas as bandas que ensaian aquí que poden enviar as súas dúbidas ao WhatsApp do centro para que despois as podamos responder e plantexar aquí nos seguintes episodios do podcast. Importante. Rock and roll al Centro Xove. Dito isto, creo que podemos entrar, non? Perfecto, porque a verdade é que non sei en que bloque estamos, entonces eu creo que se xa entramos, eu creo que xa me podo meter un poquinho. Vale, pois venga, escoitamos a dúbida que nos plantexan neste primer episodio. Genial. Buenas, mi duda iba con lo siguiente. Me gustaría saber cómo va el sistema de derechos de autor. Yo, por ejemplo, si hago una canción o un remix de un artista, da igual que sea conocido o no, me refiero, con el hecho de hacer esa obra, sé obviamente que hay que hablar con el propio artista, a temas de subir la canción a una plataforma y demás, pero me gustaría saber hasta qué punto funciona ese sistema. Por ejemplo, si hago una modificación de los vocales de la canción o modifico partes de la canción para que no suene igual, o tenga eso, claro, que sea una modificación de la canción original, hasta qué punto se considera una copia o otra canción distinta. Bueno, creo que todos entendemos a dúbida. Básicamente, coller unha versión xa feita e poñerlle a voz por enriba e se tal matizar algúns detalles musicales, non? Exactamente, entón hoxe falamos un pouco de covers, versións, Genial. Bueno, modificacións básicas de cancións orixinais de outros artistas, non? Perfecto. Entón, bueno, aquí temos 3 preguntas diferentes mesturadas. Sí. Para ordenar un pouco. Sí. A primeira é como funciona o sistema de dereitos de autor, que parece que non está moi clara. Dispara. Sí, directamente, Sí, sin plantear. dispara Vale, que... veña. Bueno, o que hai que ter claro é que cando creamos neste caso unha canción, está protegida por a Lei de Propiedade Intelectual, un texto refundido, e coa propia, dende o primeiro momento en que se crea, xa temos os dereitos sobre esa creación, vale? Non é necesario un rexistro para ter os dereitos sobre esa canción.
eu creo unha canción, eu son o autor dunha canción orixinal, e se ti colles esa canción e a modificas, estás creando unha obra derivada do que é a miña canción. Vale? Entón, dentro dos dereitos de autor hai outros dereitos, non? Como pois a reproducción, a distribución, e aquí estamos na modificación e a creación dunha obra derivada. Vale. Esta obra derivada... Bien, sigue. Que... Dale. Vale, esta obra derivada precisamos o consentimento do autor orixinal, vale? Non podemos directamente pois modificar unha canción e pois facer o que queramos con ela cando non somos os autores da obra orixinal. Isto é importante matizalo, que é un pouco o que se plantea inicialmente. Vale, e logo, eu teño aquí un par de dúbidas. Por exemplo, moitas veces como que igual máis adiante tocámolo, pero voume adiantar, xa, porque me acaba de salir así. Como non necesitamos registrar a nosa propia canción para que se sepa que é da nosa autoría, non si? Non necesitamos registrar a canción para ter dereitos de autor sobre esa creación, vale? Claro. Outra cousa é que teñamos en algún momento algún problema, algunha disputa e algunha cuestión de dúbida de quen é o autor. En ese caso, o rexistro sempre é proba de demostrar que a obra é túa. Vale? Para iso existe un rexistro de propiedade intelectual onde podemos registrar as nosas obras, cuxo rexistro non é obrigatorio. Vale? Claro. Por exemplo, que porcentaje de artistas musicales registran as súas propias no registro? Bueno, máis ou menos non todos. Non só é para cancións, vale? É un registro de propiedade intelectual, entón todas as creacións que son protegidas polo texto refundido, é dicir, pois obras plásticas, cancións, en fin, todo protegido pola lei de propiedade intelectual, polo texto refundido, pódese registrar no registro de propiedade intelectual, vale? E sirve iso como proba, vale? Claro, pero que non é necesario. Como unha seguridade, pero non é necesario, exactamente. Vale. Perfecto, eso aclarado. Entón, un pouco que se plantexa, despois de falar de o sistema, digamos, dos dereitos de autor, é que é exactamente un remix, non? Ou estás a nivel, chamémoslo remix, eu fora do sector musical, non sei como queres. Non sei ni como se chama, así que... A nivel legal, iso, estamos falando dunha obra derivada, vale? Da obra original. Cando deixa de ser copia ou pasa a ser obra nova? Porque, volvendo un pouco á consulta, hai unha parte na que se fala de se eu a modifico, esa nova canción é unha canción original. Non. Cando ti modificas unha canción original é unha obra derivada, vale? Non é unha nova canción original. Cando pasa a ser copia nunca vai ser, porque non vai ser igual, vale? Pero podemos ter dúbidas sobre se é unha obra derivada desa obra original ou se modifica o suficiente para que non o sexa. Vale. Estoume a explicar? No, estás explicando, pero claro, van surgindo máis dúdas a medida que vais explicando, entonces digo, o de obra derivada... Sí. É que esta é a primeira vez que escoito falar dele, xa non sei nin por onde teño que ir, pero obra derivada, vale, eso é un concepto parece que bastante importante, non é obra original. Pon un exemplo, ti fas unha canción, vale? E logo a usas, pois, tipo, nun set de DJ e, pois, a modificas. Sí. Vale. Pois esa modificación vai ser unha obra derivada da original, non é exactamente igual, vale? Outra cosa é que ti fagas unha canción a ensines e logo eu colla e como ti non a tes publicada, pois a faga igual. Vale. Aí hai un plaxio da canción original. Vale. A miña dúbida, que agora xa me aclarín, pode o autor original da pode reclamar dereitos económicos ou sobre a canción derivada? Exactamente. Sí. Vale, era eso. É que o autor ti para facer esa obra derivada e utilizar e modificar a obra original debes pedir consentimento do autor consentimento hai que pedir sempre, se non te lucras, pois moitas veces non pagas sobre dereitos de autor porque é sen ánimo de lucro, pero todas estas cuestións ten que falarse co autor original, cerrarse, e o recomendable é ter un contrato para garantizar que esa cesión
está sendo utilizada dunha forma lícita e estar protegidos as dúas partes. Respondendo á dúbida, Antón, non podemos modificar unha canción, non podemos utilizar, non é recomendable facelo, non. Vale, Pero bueno, clarísimamente. non vamos a ser tampouco aquí radicales. Este é o consello que eu dou para estar protegidos e non ter sorpresas. O consello que dou é ser radical, absolutamente. Vale, moi ben, pois duda aclarada, eu creo. Sí? Sí, por mí sí, E de aquí non queremos falar aquí un pouco de casos similares? Ah, de casos similares, Non sei. efectivamente, porque no meu caso eu teño unha canción, bueno, non é miña, resulta ser que agora doume conta que é unha obra derivada de a canción Me gusta ser unha zorra, de Las Vulpes. Pois eu fago como unha versión un pouco máis electrónica e canto por enriba, pero nunca cheguei a subila e nunca cheguei a distribuíla en plataformas digitais, precisamente porque non tiña moi claro se se podía facer ou de facelo como podía levalo a cabo. Se tiña que falar ca autora, se lle tiña que ceder parte dos dereitos, se necesitaba facer un acordo económico con Las Vulpes. Sí, eso é o que terías que facer. Terías que contactar con elas, decir que vas facer esa versión, que elas cedan o dereito á obra derivada e logo pactar ou non que pagues dereitos de autor por pois esa cada vez que ti toques e cantes esa canción, sí. Non recomendo que a subas a ninguna plataforma sen ter isto pechado. Bueno, moitas veces iso que acontece normalmente é que se é sen ánimo de lucro, pois non adoita haber moito problema unha vez falado co autor. O problema é cando ti estás lucrándote de facer unha versión de unha obra original. Por exemplo, eu cando vou a tocar en directo, na folliña das GAE, eu poño que toco Me gusta ser unha zorra, e elas cobran os dereitos a través das GAE. Exactamente, porque as GAE é unha entidade de xestión dos dereitos de autor dos artistas. Genial, genial. É unha forma, en vez de facer o contrato directamente con elas e pedirlle a autorización, elas o que teñen é o rexistro das súas obras nas GAE e as GAE se encarga como entidade de facer todos os trámites por elas. Ves que ben, por esos 15 euros de socio están ben invertidos, así deixome de trámites. Xa sabía eu que aí había algo, joder. Moi ben. Moi ben. Pero bueno, isto está moi ben porque ti pagas as GAE, está todo moi ben xestionado, pero na historia da música vemos que isto non sempre pasa. Estábamos antes a comentar pois unha nova un rumor que vin antes nun vídeo. Isto está fora de guión, pero non busques. É que estou buscando o guión constantemente, digo, Dios, ¿dónde está? No, estou falando dun rumor sobre Catriel e Paco Moroso que comentei antes. Bueno, resulta que o que dicían neste vídeo é que, bueno, parece que Catriel e Paco Moroso tal vez non sexan tan orixinais como parece, e que nas súas postas en escea o tema de traer pois a persoas en bici como se estivesen no ximnasio, ponerse así os traxes de musculitos e incluso de facer este símil, creo que é o máis recente, como se estivesen nunha secta, pois que parece que non é tal vez tan original e que hai un grupo catalán que o fixo anteriormente. E ti decíasme, sí, isto me soa, contame un pouco. Claro, dicen, isto sóname, vamos a tratalo directamente no podcast, a ver se eu lobo razón, a ver que opinas. Sí, hai un grupo catalán que sí que é bastante coñecido por levar os trajes musculosos como uns trajes bastante característicos, así un pouco de la Mesía, sí, un pouco de secta, podese decir, que se chaman The Magic Orchestra. O que dis ti? Sí, ¿ves? bingo. Vale, pues... A ver, non me sonaba porque al principio, al parecer, este grupo chamase Ciutat, pero logo volvernos un pouco máis en electrónica e ten tamén Mailing Magic Orchestra. Mailing Magic Orchestra. Sí, de feito, este grupo apareceu antes que Paco Moroso. De feito, viñeron a Santiago xa fai varios anos que a Melona Fest, que era un festival que se fixera aquí, viñera este grupo. Así que eu podo confirmar ese rumor de que non creo que lles copiaran, porque ao final as ideas son
xa che pasarei o vídeo onde o vin, porque os símil son... O sea, é que as ideas non son infinitas, a ver, Sí. tampouco son tan coñecidos, é moi de escena underground. Aquí temos que tratar outro aspecto, que é que non coñezo os grupos, o sea, eu non os escoito habitualmente, xa me dirás ti, non é tanto, entendo, nas cancións, senón na posta en escena. Sí. Entón, tal vez estemos falando dun plaxio na performance, por así decirlo. Non nas cancións, que as performances son moito máis difíciles de registrar, entón é máis difícil de probar a autoría. Este grupo é moi performático. De feito, veña, vou contar unha pequena anécdota aquí rápida, que non é para en nada, primicia. que non é de juristas ni nada así, pero acórdome que este grupo, cando viñera, para que vos dedes conta do performático que é, cando viñera a Sala Capitol, Camelona Fest, fai varios anos, non sei se fora no 2021 ou 2020, é tan performático que un dos integrantes do grupo mesou no vaso do cubata e bebouse o propio meso. Eso non yo vin facer a Paco. Sí, eso non. Son os originals, 100%. Bueno, muy al estilo de otros grandes del rock, ¿no? Que hacen esas... Sí, claro, a ver, esto non son ejemplos a seguir, ou cada un que faga o que queira. Aquí estamos para resolver dúdas jurídicas. Sí, sí. Bueno, pois non sei en que quedará todo isto. Foi algo que algún fan que estaba aí na escena underground e fiou aí as dúas... En Sa... en que quedará? Pois que, molan todos. De todas formas, seguiremos e se hai novas ao respecto contaremos nos seguintes podcasts, a ver se... Ben enlazado algo, gracias a Dios que estás ti. Bueno, con isto, pois, imos rematando. Hai moitos temas que tratar dentro de Dereito e Cultura, moitas dúbidas que supongo que podedes plantexar, entón estamos pois dispoñibles no WhatsApp para que enviéis todos os audios, se podedes en galego para continuar coa mesma liña. E con todo isto, pois agradecer a José que está aí controlando todo o técnico de voz, son, imaxe. Isto foi a Xurista Culturista. Para seguir aprendendo sobre dereito aplicado ao sector, en todas as formas de facer e recibir cultura, estamos aquí para vos. Moi ben. O sea, lanzamos un cebo para que se enganchen para o seguinte programa. Ah, sí, claro, por supuesto. Pois podemos lanzar o cebo de as cancións que tiñamos preparadas para hoxe. Que desastre. De cancións que foron plagio. Vamos a poñer un exemplo e o próximo día xa poñeremos varios. Por exemplo, Nirvana e Come As You Are con Killing Joke 80s. Eso desenvolverémolo e tratarémolo no seguinte episodio. Ben, no? Sí, perfecto. Bueno, pues xa está. Un saúdo desde aquí para todos e todas. Gracias ao Centro Sobe, Alba. Creo que ya no. Siguiente. Sí. Ah, vale, perdón. Vémonos no É que seguinte, as despedidas sempre son complicadas. E seguir o guión xa ni che conto.